Era Vitorio Coruxo saltaba o terreo de xogo consciente da importancia do encontro ante o tropezón, un rival directo na loita pola permanencia. Facíao con Brais na portería en sustitución do seu porteiro titular Fernando, que cumpría un partido de sanción. Na primeira metade, o equipo vigués dominou o partido, con numerosas chegadas de perigo á área dos cántabros, ocasións que os de Rafa Sáez non conseguiron materializar. Para o técnico galego, a responsabilidade pesou demasiado nos seus xogadores. Y yo creo que el ir fallando una ocasión tras otra sí que nos fue restando confianza para la siguiente. Y el hecho ya de no ser capaces de materializar como mínimo una antes del descanso ya nos puso una situación complicada para el segundo tiempo. Nesa segunda metade, no minuto 60, chegou unha das poucas xogadas de perigo do tropezón, que soubo aproveitar Álex. Un gol que deixa o Coruxo non son unha situación perigosa na táboa clasificatoria, senón tamén moi tocado psicolóxicamente. Perder o partido, pues bueno, sempre é doloroso e neste caso pues deja un poso clasificatorio negativo para nosotros, pero o peor será eso, entrar en dinámica de malos resultados e non ser capaz de salir de ella. Xa en tempo de desconto, a piques estivo o Coruxo de empatar un partido que, a pesar do respaldo da afección, deixa o equipo vigués nun pozo do que non parece poder sair. 52 puntos, 5 de vantaxe respecto ao Racing de Ferrol. Na parte positiva, o Racing de Ferrol mantén o segundo posto. Iso sí, con só un punto de vantaxe respecto ao Guijuelo e con 2 respecto a un Oviedo que, lembren, ten ese partido menos o que ten que disputar ante o Coruxo. Ourense agora mesmo é sétimo. Logo dese empate desta xornada, Magua está a 4 puntos do Real Oviedo, é dicir, a 4 puntos de estar neses postos de loitar polo ascenso. A Sociedade Deportiva Compostela, 12ª, con 34 puntos e 5 de diferenza respecto ao Celta B, que é o equipo que ocupa ese posto de promoción e, como ben dicía antes Tito Ramallo, o partido da vindeira semana é importantísimo. Se gañou o Celta B, situaríase o equipo vigués a só 2 puntos do Compostela. Ben, é certo que hai equipos polo medio, o Tropezón e os 2 de Logroño. E, lamentablemente, temos ainda máis abaixo, en descenso, a un Coruxo que está acompañado polo Caudal.